ao Grupo Mixto, ao Bloque Nacionalista e ao PSDG por apoiar esta iniciativa. Señor Castiñeiras, teño moi pouco tempo, pero o primeiro que quero dicirle é que o Partido Popular queda retratado nas imaxes evidentes que tivemos que vivir justamente en Eivis. Quedan retratados aí. Unha rexeneración democrática, señor Castiñeiras. Como son capaces vostedes de omitir que máis de 1,5 millóns de persoas acudiron nunha recolleita de sinaturas con democracia participativa ao Congreso dos Deputados para exixir o acometemento respecto á normativa internacional? Señor Castiñeira, rexeneración democrática ninguna. Vostedes son antisistema, están cargando ese sistema. E máis, son antisistema e siguen a gobernar para os bancos. Mire, esta norma, a norma 1/2013, máis a que acaban de publicar, que por suposto coñezo, señor Castiñeira, traerá causa de outra sentenza que lle volverá a sacar as cores ao Partido Popular, ao Goberno Central e ao conxunto do Estado Español. Esta norma é absolutamente cicatera. Debo dicir máis, nesta disposición adicional, señor Castiñeira, fala da creación dun fondo social de vivendas. Dicía que tiña que estar creado en 6 meses. Señor Castiñeira, sabe cantas iniciativas trouxemos aquí xa 15 anos nesta materia, creando e exixindo ese fondo social no noso país para evitar o que estamos vendo nestes días no noso país? E vostedes, insisto, lonxe de facer eso que están a facer, e votar a xente mesmo do IGUS para fora. E mesmo non teñen a desvergoña, eu lle agradezo a Xunta de Galicia que me teña contestado por escrito recoñecendo o que está a pasar, porque non vamos a máis que o fracaso e o desleixo do Partido Popular cara ao respeto dos dereitos fundamentais. Son antisistema, gobernan para os bancos, lles importa un rábano que a xente salga das súas casas porque o único que queren é facer negocio, como di esta norma. Se non, explíqueme, señor Castiñeira, como é defendible que esta norma siga permitindo que os xuros señan 3 veces o interés legal do dinheiro. Sabe vostede canto eso? Sabe que negocio para a banca? Eu sei do que estou a falar, señor Castiñeira. Este é o grande negocio. Por tanto, o que lle están a pedir as plataformas hoxe de actividades e afectamentos no conxunto do Estado é que, como hai un lapso temporal dende a norma que se dictou, a norma 1/2013, ata agora, que todos os xuizos que se teñen executado neste tempo señan declarados nulo. Tan sinxelo como isto, que respeten o que está a decir a Carta de Niza. Supoño que coñece a Carta de Niza. Mire, un dos criterios fundamentais da legislación internacional é respetar os dereitos humanos. Falan mesmo de que vulneramos a dignidade, o artigo 10 da Constitución. Non o digo eu, señor Castiñeira, que son malísima e roxa. O está a dicir a Carta de Niza e o dereito internacional. Din que un dos criterios que hai que seguir, simplemente, lle vou dicir, é a escolarización dos rapaces e das rapazas. Hai que respetar eso por enriba de todo. E dá como a certa vergoña o que vostede acaba de dicir aquí, é que non sabemos nada, puxemos os servicios sociais a traballar e pouco menos que as familias hai que darlle unhas palleadas porque son culpables da situación que están a vivir. Por tanto, señor Castiñeira, remato como empecé, gobernan contra a xente. Hoxe dimitiu o señor Gallardón grazas á loita das mulleres e dos aliados homes das mulleres feministas. Pero mañá, a máis antes que tarde, sin lugar a dúbidas, os van a barrer con as políticas antisociais que están a acometer. Vostedes son o antisistema. Vostedes vulneran os dereitos fundamentais e permiten estar retratados na imaxe das caras policiais votando a xente a eso.